Que tal, saudos? 23 detidos nunha macrooperación antidroga no poboado do Bao. De seguido ampliamos. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. Estamos yo contando, a Garda Civil detivo nesta xornada 23 persoas nunha operación antidroga no poboado do Bao. Un cento de axentes de distintas unidades da Garda Civil realizaron dende primeira hora da mañá deste mércores unha macro redada neste poboado en Poio. Unha redada onde realizaron o rexistro de 14 chabolas e vivendas na procura de droga. A orixe deste macro operativo é buscar droga tras realizar unha incautación de entre 200 e 400 gramos de cocaína e 50 gramos de heroína a un membro do clan familiar o que rexistraron nesta xornada. O dispositivo concluiu a media tarde co balance provisional do rexistro de 14 vivendas e galpóns, a detención de 23 persoas e a incautación de máis de 2.000 doses de cocaína, preto de 500 de heroína, 20.000 euros en efectivo e 13 vehículos. Con esta macrooperación considerase desartellado os 4 clans que operaban no poboado e puxéronse fora de circulación algo máis de 2.500 doses de estupefacientes. Os detidos pasarán nos vindeiros días a disposición do xulgado de instrucción número 3 de Pontevedra. O Pleno do Consorcio contra Incendios de Pontevedra acordou iniciar o procedemento de homoxeneización dos salarios dos bombeiros dos distintos parques provinciais da provincia. Deste xeito, os bombeiros dos parques pontevedreses acabarán cobrando o mesmo que os seus compañeiros do resto de Galicia. A presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, agradeceu ao director xeral de Emerxencias e Interior, Luís Menor, que se sacase adiante e se elevase esta medida ao Pleno do Consorcio, o que facilita o marco legal para aplicala neste mesmo ano. Eu lle quero agradecer moitísimo, e o quero decir así, lle quero agradecer moitísimo ao director xeral de Emerxencias da Xunta de Galicia que hoxe plantexara no consorcio que a Xunta insta a este consorcio, que é un órgano soberano, a que impulse esa homoxenización e, polo tanto, que nos dé a estructura legal que nos permita proceder xa a facer todo o procedimento para que neste mesmo ano poidamos facer frente a esa homoxenización. Luís Menor destacou a importancia deste paso xa que permite desbloquear a decisión política que xa fora acordada dunha maneira unánime. E aquí, cando no mes de abril, pois a Deputación nos trasladou esta proposta, efectivamente, nos estamos de acordo na mesma, tiñamos esa vontade, nos non puxemos ninguna condición e manifestamos a nosa plena disposición a que se cumprira esa homoxenización na que creemos e na que abogamos. Nos encontramos un pouco ca sorpresa xurídica de que 6 meses despois pois, nos aparezca un informe que cuestiona o que noutros sitios non había sido cuestionado para nada e que se había sido desarrollado con total normalidade. Se a solución foi a que xa topamos aquí é que, digamos que quen ten que fazer a manifestación de utilizar a palabra impulsar por parte do consorcio de que se leven a cabo esas homoxenización, non hai ningún problema. A vontade está clara, por lo tanto, os términos aquí importan xurídicamente, pero non importan políticamente, porque nós queremos esa homoxenización. Desta maneira, lembraron nesta xornada, darase cobertura legal ao acordo alcanzado no mes de abril entre as dúas administracións que forman o consorcio, entre a Xunta e Deputación. Nun primeiro momento, no minuto 1, que nos lo pediron. A partir de aquí, ca clara acordo que hai ca presidenta, co consorcio, pois efectivamente temos bastante avanzado, temos recursos, ambas as administracións, para facer frente ao mismo, entendemos que é bo para o servicio que todo Galicia facendo unhas mesmas funcións, pois, teñan unha mesma retribución e, por lo tanto, era unha cuestión técnica que solventamos, políticamente estamos de acordo ambas administracións, cooperamos legalmente e, por lo tanto, que se vai a facer agora que onde eliminado ese obstáculo técnico, pois continúen os trámites para que, a máis axiña posible, podamos esta homoxenización sexa unha realidade. A homoxeneización dos salarios dos efectivos de bombeiros é un resultado do paso previo da constitución dos consorcios provinciais contra incendios. Esta homoxeneización xa foi aprobada nas provincias de Lugo e Ourense e cando se culminou o acordo de hoxe só quedaría a da Coruña. Agora, anunciaron esta xornada, a Deputación levará un pleno ordinario á aprobación.
O PP provincial falou unha vez máis dos plans de reequilibrio e do de Porrens. En relación á posible denuncia de Carmela Silva, os populares aseguran que non teñen coñecemento dunha posible denuncia polas acusacións dos populares de trato de favor. Consideran que os xulgados deben ser utilizados para cousas máis serias e non para facer política. Que teñan que convertir o que, por non ter argumentario político, por non ter capacidade político e para intentar tapar e intimidar e ameazar, porque ora no ADN da Diputación tamén veñen as ameazas. Ora se ameaza a presidenta con levarnos a xulgado, ameaza ao vicepresidente, amenazan as asesoras da presidenta, intimidan os alcaldes. Logo, nós xa sabemos que non teñen argumentario político. Logo, se eles queren ir ao xulgado por non ser capaces de debatir nun pleno con argumentario político as cuestións políticas, alá eles. Nos somos un pouco máis serios, entendemos que os xulgados están para solucionar problemas reais dos veciños e o que é do ámbito político se ten que solucionar na política. Os datos obxectivos desmontan totalmente o seu argumentario. Dos 29 millóns de euros que se repartiron en 2 anos en cargo de Porense e o Plan Reequilibrio, podemos ver que máis dun 67% foron repartidos entre concellos que foron gobernados tanto polo PSOE e polo BNG. É dicir, que casi 18 millóns de euros, 17 millóns e medio de euros, foron destinados a concellos socialistas ou a concellos nacionalistas. Un dato moi relevante é de que de cada 10 euros, 7 pois foron, en este caso, de cada 10 euros que reparte a Diputación, 7 están destinados a concellos que son gobernados ou polo Partido Socialista ou polo BNG. Dende o Partido Popular critican o reparto din arbitrario que fan dende o goberno provincial, onde 7 de cada 10 euros, segundo afirman, van a parar a gobernos do PSDG e do BNG. Segundo as contas dos populares, dos 29 millóns de euros que se repartiron con cargo aos dous plans, 17,5 gastáronse en concellos afíns ao bipartito provincial. Os gobernados polo Partido Popular, segundo eles mesmos afirman, recibiron 6,2 millóns de euros, o 23% dos fondos, e por outras formacións políticas, 2,1 millóns de euros. Dende o PP din que levarán mocións relacionadas con este asunto aos vindeiros plenos a fin de que neses e noutros plans se repartan os cartos dunha maneira máis equilibrada. E tamén dende o PP, pero desta volta dende o Partido Popular da cidade de Pontevedra, presentaron nesta xornada unha moción que levarán ao pleno do vindeiro 9 de outubro. Na moción solicitan ao goberno local a retirada de 4 lombos instalados na rotonda do Príncipe Felipe, no viario de acceso ao Hospital de Montecelo. Nadie se ha parado a pensar si los lombos en la rotonda junto al hospital son necesarios. Es un símbolo de un BNG que no escucha, que impone. Y no escucha a los técnicos de ambulancias, que son los que más lo sufren. No escuchan a las asociaciones de pacientes, que son los que lo sufren. No escuchan a los vecinos que le dicen que en ese lugar esos lombos ahí no pueden estar. El BNG impone. A través dunha moción, o Grupo Popular instará o Goberno de Lores a que dea as instruccións oportunas á Deputación de Pontevedra, cuxo vial é da súa competencia, para proceder á eliminación dos 4 lombos instalados hai uns días. Como médico, Domínguez quixo explicar o laborioso traballo que se realiza dentro dunha ambulancia, onde en moitas ocasións, segundo engadiu, hai que poñer unha vía a administrar medicación ou entubar. Unha tarefa que Domínguez lembrou que xa é difícil de por sí e que moito máis, segundo dixo, cos lombos que dificultan a circulación. En outra orde de cousas, a auga segue estando na palestra informativa ante a preocupación mostrada pola Asociación pola Defensa da Ría polas posibles repercusións no abastecemento de auga á cidade de Pontevedra polas escasas choivas das últimas semanas. Ence quixo informar nesta xornada de que garante que o funcionamento da súa biofábrica de Lourizán non afectará en ningún momento o abastecemento de auga para os seus veciños. Ence Pontevedra explicou nun comunicado que aplica as prácticas máis avanzadas e as mellores tecnoloxías para garantir sempre un uso responsable da auga no seu proceso de produción, o que lle permite situar o seu consumo de auga por debaixo do límite que está establecido por Augas de Galicia. Ence dixo que está aberta en todo momento a informar en detalle destas medidas e tamén investimentos á plataforma de defensa da Ría para que dispoñan dun completo coñecemento da súa biofábrica.
En páxina cultural, Pontevedra luciu as súas mellores galas para acoller a preestrea de La sombra de la lei. A cita tivo lugar na pasada noite no Teatro Principal e nela non faltaron nin o seu director, Dani de la Torre, nin os seus protagonistas, Luis Tosar e Michel Jenner. A alfombra vermella e o fotocall foron algúns dos momentos máis agardados polo público. Pontevedra luciu as súas mellores galas para acoller a preestrea de La sombra de la lei, a segunda longametraxe de Dani de la Torre e que se rodou parte desta película na Boa Vila. Na pasada noite foi unha xornada de etiqueta vermella na cidade de Dolérez. Unha xornada onde os seus protagonistas, os protagonistas deste thriller, fixeron a súa aparición en coches de época, espertando moita expectación entre os asistentes. Luis Tosar amosouse encantado de poder rodar parte desta película na súa Galicia natal. Y esto es lo que ofrece Galicia, que es decir, que estamos más en nuestro ámbito, con todo más controlado. ¿Qué opinas de Dani de la Torre? Dani de la Torre es bueno, probablemente la peor persona que haya conocido en mi vida. Y eso lo define muy bien como guitarrista. Mira que canto claro, ¿eh? Cantas alto. Canto alto y claro. La peor persona, pero repites. Sí, bueno, es que soy mucho que tengo. Es que le va a la marcha, ¿sabes? E Michel Jenner tamén se amosou encantada coa cidade, co reparto e, como non, co director. Ha sido muy bonito, ha sido maravilloso trabajar con Dani. Vete, porque claro, si voy a hablar de ti. Cuéntale la cantidad de marisco que comiste. O sea, fue sobre todo por eso ha sido muy maravilloso. No, de verdad, sí, estaban los dos. El papel es maravilloso. Cuando leí ese guión, es de esos guiones que lo sientes en las entrañas y que dices, yo quiero hacer esto, yo quiero hacer este personaje. Es un regalo, es una película preciosa, es un thriller, tiene acción, tiene de todo. Y tanto trabajar con Luis, que me parece uno de los mejores actores de este país, tener la oportunidad de compartir secuencias con él, ha sido increíble, de hacer secuencias mirándole a los ojos y trabajar en las órdenes de Dani, que es un ser maravilloso, sensible, cercano, ha hecho que todo sea muy fácil. Unha preestrea que contou co tradicional paseo pola alfombra vermella, fotocall e, como non, coa proxección desta película que nos leva a España do 1921, centrada na época dos gángsters e dos negocios ilegais. Un thriller do que poderán desfrutar na gran pantalla a nivel nacional a partir do vindeiro 11 de outubro. O PP oficializa a candidatura de Rafael Domínguez á alcaldía de Pontevedra nas vindeiras eleccións municipais do 2019. O Comité Executivo Local vende refrendar a proposta que se presentará nun acto o vindeiro 27 de outubro. Segundo Domínguez, o emprego será a súa prioridade baseando o seu liderado na ilusión, o diálogo e Pontevedra. Os socialistas de Pontevedra reclaman ao goberno que salde a súa débeda histórica co rural. Segundo denuncian, visitar as parroquias é como facer unha viaxe ao pasado. Beira vías impracticables que obrigan a que os peóns camiñen pola estrada, canalizacións de pluviais inexistentes que provocan asolagamentos ou problemas co servizo de limpeza e recollida do lixo son algunhas das denuncias veciñais máis frecuentes. Arrincan os traballos de remodelación integral do campo de fútbol de Campaño. As actuais instalacións mudarán por unhas con erva sintética de última xeración. A maquinaria xa despexa o terreo e os operarios comezaron a desmontaxe dos vestiarios. Os traballos contan cunha achega d1 millón de euros. Pontevedra celebrará o inicio nesta fin de semana da 7ª edición do Torneo Internacional de Tenis da categoría Júnior, unha cita que reunirá no Casino Mercantil a deportistas procedentes de 57 países diferentes, un evento deportivo que contará coa celebración de case 150 partidos dende este domingo ata a vindeira semana. O torneo contou coa solicitude de 515 deportistas fronte aos 509 do ano pasado. As finais serán o día 14 domingo, está por pendente de fixar a hora, pero bueno, será o domingo a mañán ou a tarde. Eu personalmente creo que mellor a mañán, porque xa averiguamos de que non coincide con outra proba como era o maratón ou media maratón, pero bueno, que os que lle gustan o tenis, que siguen o tenis, saben que teñen aí pois grandes campeóns. Sabemos que este 7º torneo vai ser un éxito e está aberto a todos aqueles persoas de Pontevedra, a súa comarca, que queiran acercarse a ver tenis. Serán partidos durante todo o día.
Así rematamos hoxe este tempo de noticias en Canal Rías Baixas. Segue a actualidade na nosa web canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Adeus.